Hola, hola, señoras e señores, que tal, como están? Son as 7 menos 14 minutos, as 7 menos cuarto da tarde. Aquí estamos os da Voltas co Prato, cociñando como cada tarde en directo. E ademais, teño que dicir que o programa de hoxe promete moitísimo, porque temos moitas sorpresas, temos xente nova no programa, así que, por favor, quedade a ver o Voltas co Prato a Televisión de Galicia, porque vai estar moi ben. En calquera caso, como digo sempre, seguídenos nas redes sociais en @voltascoprato, porque temos aí todas as receitas do Nadal e as que non son do Nadal, pero sabedes que este mes está especializado nas receitas do Nadal, así que imos poquinho a pouco, pero estamos trazando de subilas, así que, por favor, seguídenos en @voltascoprato. E, como sempre, imos chamar os cociñeiros e cociñeiras, neste caso, cociñeiro e cociñeira. Atención, porque hoxe ven Lucía Vázquez, pero recibimos por primeira vez neste plató con forte aplauso a Óscar Fernández. Un aplauso por él. Ok. Bueno, o Nadal traenos cousas, traenos agasallos, en este caso, traenos a Lucía Vázquez, que está con nós, e a Óscar Fernández. Como estás, Óscar? Benvido. Eu ben, grazas. Estás contento de estar aquí? Encantado de estar aquí. Sí. Son moita presión, son 900 programas case, o que levo isto, A ver se vou cagar e vos. Se vou cagar e vos. No, isto, levamos 900 programas, agora xa non é como os primeiros días que día, vou ese programa, non, agora xa é unha institución culinaria isto, Creo. Xa están as estrelas Michelin a nós, máis ou menos a par. Bueno, gracias por vir, paso a ben, desfruta moito. Seguro. Os estamos facendo receitas de Nadal, non sei, Lucía, se vas cargada de enerxía para as receitas de Nadal. É de ilusión. É de ilusión? De enerxía e de ilusión. Pois, falando de enerxía e de ilusión, os que somos pobres porque non nos tocou a lotería de Nadal, que supoño que serei eu e a maioría dos galegos e galegas, porque non lle tocou a moita xente, teño que anunciar unha cousa, e é que hoxe abrimos o noso primeiro, porque este sí que é primeiro, o noso primeiro concurso fotográfico cesto gastronómico. E diréis vostedes, dirán vostedes, por que é cesto gastronómico? Pois, señoras e señores, que pase a cesta do Voltas co Prato. Aí está. Un aplauso a Sara que nos trae a cesta. Gracias, Sara. Vale, vamos a chegar aí a cesta, vale? Compañeros, vamos a chegar aí a cesta. Mirad para aquí que maravilla. Panetones, bebida, polvoróns, un xamón, de todo. Temos de todo. Dende hoxe ata o luns facemos 900 programas, así que, por favor, participade enviando todas as fotografías e demais cousas que temos ou que facedes na casa durante este mes de Nadal, porque o luns saberemos quen é o gañador ou gañadora desta cesta valorada en, isto non é broma, 199 euros. Non son 200, son 199. Pois aquí hai 199 machacantes para todos e todas os que participedes. Así que, por favor, participade na cesta do A Voltas co Prato. E agora, imos ir coa receita deste programa a ver que nos trae Sofía de Noalla. Hola, son Sofía e veño de Noalla. Gustaríame que me deran ideas para facer vieiras, para acostumbrados a que eu fago sempre. Un recheo distinto, a ver con que me sorprenden hoxe. Mando un saúdo á miña familia e a todos que me conocen. Un aplauso para Sofía de Sanxenxo, de Noalla. Moi ben. Marisco barato, neste caso, bueno, neste caso vai ser un pouco así porque son falsas vieiras. Para a xente que ao mellor por día que non teño cartos para vieiras, só podo comprar a cuncha. Pois nós, que? Hai xente que compra, a cuncha véndese só. Véndese as cunchas ben caras. Por eso, pois só podo comprar a cuncha, pois nós estamos aquí para axudarvos a todos e a todas. Por diferencia, Óscar, xa que estás aquí por primeira vez, que vas facer? Pois mira, debo a facer algo que bueno, efectivamente, mira, o que vamos a facer é, vamos a facer a vieira, pero non lle vamos a poñer vieira, sino o que vou utilizar é abadexo. Porque estamos en época, non? Díxome o meu amigo peixeiro Toni que o abadexo estaba no momento. Entón, como é da familia do bacallao, estábamos dubidando entre colocar bacallao o abadexo, pois tiramos un pouco polo abadexo. E o que vou a facer é reencher as cunchas pois con un poquinho de abadexo, que xa o temos aquí neste momento desmiuzado, sí, en lamas. Vamos a facer un pequeno sofritillo que leva xamón, bueno, cebola, allo, Loureiro é o gran enemigo de Begoña Vázquez, sabíalo? Seino de Guamán. Pois, home, para chegar ao programa, chegar xa ganando enemigos como Begoña. Había pouco aí. É broma.
E depois temos pan de broa, vale? Que rico. Sí, temos pan de broa e a idea é darlle así un acabado crocante pola parte de arriba. Como se fai normalmente que a vieira que a xente lle bota pan relado, pois ti varlle botar pan de broa, non? Pan de broa, vámoslo facer con pan de broa, un pouquiño de xamón e logo vamos a facer a parte, pois, coas partes máis feas que nos van quedando peixe coas espiñas, coa pel, vamos a facer unha brandada, pero non é de bacallao neste caso, sino que vai ser do propio abadexo para acompañar. Ostras! Como ben Óscar, Como ben Óscar! Lucía cada vez iba falando Óscar e Lucía iba así. Lucía, non ten nada que facer, Lucía iba marchando. A ver, que vas facer ti para competir con Óscar? Bueno, pois eu vou tamén encher unhas cunchiñas con un pouquiño de polvo lagostino e unha salsiña de queixo. Bueno, non está mal, A túa é un pouco máis humilde. Bueno, É que como a min, que son así, moi ou humilde. a venta é bastante peor, porque le vende unha moi ben, Tamén pode ser eso. Sí. Hai que esperar ao final, cañotas. Eu creo que sí. Pois, señoras, señores, facemos falsas vieiras no Voltas co Prato, marchamos co home que nos acompaña hoxe por primeiro día, marchamos con Óscar Fernández. Veña, Vamos a arrancarlo logo. Vamos a poñer o lume a tisola, un pouquiño de aceite de oliva, vale, por aquí. E aí dá llegar, aquí arrastras. Dolle para lá logo. Eu son sempre o que explico, cando ven alguén novo explico, eu só sei desto, Moi ben, non te me quemes. O resto nada, non te preocupes. Aí vai. Ben. Vamos a cortar a cebola logo, neste caso. Vamos a cortar bastante finiña. Vale, unha brunoa, unha mirepoix, así un cortiño fino, sobre todo para que non anotemos ese pase moito antes, vale? Dixo brunoa, mirepoix, que isto... Brunoa sí, pero... Mirepoix xa... Nada. Eso xa é... Son palabras maiores. No, xa aquí non se dixo, Estamos... Cuidado, Estamos xa mellorando. Estamos mellorando. Tiña que dar un toque de melloría ao a programa, min sorpréndeme que subiran o nivel dos cociñeiros, polo tanto, os caché dos cociñeiros a min non. Ese é o que a min me está sorprendendo. Aquí estamos bajando máis as cociñeiros. É broma. No, por Dios. Vamos a facer o cortiño da cebola e logo vamos a sofritila aí con un pouquiño de allo que tamén temos por aí xa cortado. Vale. E o propio loureiro. E logo que vamos a facer é engadirlle, pois, un pouquiño de salsa de tomate, temos pimentón por aí tamén doce. Correcto. Vale. E logo, por último, pois, un pouquiño de vermut. Estamos moi de celebración, non? Sobre todo estes días que quedamos antes de comer ou lo que se sexa. toma aperitivo. Un aperitivo. Entón o vermut eu creo que lle vai combinar perfectamente a todo isto. É verdad que nós xa neste programa estas últimas semanas estamos usando, pero sí que é certo que hai como tendencia, ou é impresión miña, a utilizar vermú bastante na cociña. Sí, a verdade é que lle dá un toque, ese toque de dulzor que se agradece, sobre todo cando cando traballas co xamón, por exemplo, que lle dá un toque máis... Ten un salgado ou así, claro. Efectivamente, vale, perfecto, pois botamos a cebola por aquí. Vamos! Para que vaya sofritindo, vale, a ceboliña. Arranca Óscar, Arranca Óscar no seu primeiro día, estamos encantados de que este aquí. Voulle recordar a xente da casa, mentre anda Óscar aquí dando a cebola, que nos chame ao 664-483419, se é o teléfono da Voltas co Prato. Recordade que podedes falar con nós do que queirades, se queredes felicitar alguén polas festas, chamade ao Voltas co Prato, aquí estamos nós para recibirvos. E ademais, repartimos cartiños, 50 euros, pero... O importante esta semana é participar no noso concurso fotográfico cesto gastronómico, no que temos unha cesta de 200 pavos, de 200 machacantes para todos os que enviedes, bueno, para todos non, para a mellor fotografía de todas as que enviedes durante esta semana ata o luns que ven, que estamos de aniversario, 900 programas, e diremos quen é o gañador ou gañadora coa mellor receita que escollerán os cociñeiros, vale? Incluído Óscar. Así que tedes que intentar caerlle ben a Óscar tamén, porque vai ser un dos votos decisivos. Non vai ser difícil. Non vai ser difícil caerche ben, dis pa xente. Bueno, eso está ben. Vamos deixar a Óscar aquí cociñando e, mientras tanto, imos con Lucía Vázquez. Vamos para lá. Oh, Rufino! Non esperaba esta canción, vos, verdad? Nunca que se usa Lagostino neste programa. Que ten que ver coas vieiras, Rufino? Por que vas facer Lagostinos, ti? Ah, claro. Mira. Non me fagas caso. Botei primeiro o allo, Vale. Entón, allo, cebola ti tamén, como a él. Sí, allo, cebola, un refogadiño. Perfecto. Como sempre, para empezar. Chup, chup, despaciño. Ai. Creo que... Mira, nesta tisola... Non che gusta como vai, verdad? Por qué? Ah, pensei que non che gustaba, pensei que ibas queixar, o algo. Polo momento sí, o... Vale. Vamos chamar a nosa convidada do día de hoxe,
Vamos a recibir cun forte aplauso a ver se lle gustan as nosas receitas de falsa vieira. Que pase, por favor, Sofía de Noalla en Sanxenxo. Un aplauso para ela. Hola, Sofía, que tal? Como estás? Muy bien. Benvida. Gracias. Como estás? Muy ben. Ben. Estás preparada Encantada de lista? estar aquí. Encantada. Estás preparada lista para o Nadal, xa? Sí. Sí. Pois nós traemos unhas receitas que creo que son interesantes. Arrímate aí, Lucía, por favor. Tentino coa alfombra. Hola, muy Aí. bien. Que tal, Sofía? Bien. Mira como che di que te arribes ahora que empezas alta. Claro, porque Esa parte ahora de... hule ben. No, é porque le ben, é porque ten que ver a receita, Lucía. Vendo Que años mal xa ule pensar. ben. Estou machacando estas cabeciñas dos lagostinos, ahora vou a retirar e vou pasar isto pa aquí, eh? Ah, donde queda todo o sabor. Onde queda todo o sabor. Vale. E mentras xa puxen aquí a quecer un pouco de nata para facer unha salsiña de queixo. Que vamos facer mesturando un pouquiño de queixo país e un pouquiño de queixo curado. Bueno, eso de queixo do país ten un nombre concreto máis bonito. Veña, de Arzúa. Si non lo dice, non é él. Se non queda contento. No, é que, a ver... Pero outro día a batalla das aldeas e dos povos gallina eu, eh? Bueno, non vamos incidir sobre iso, vale? Porque xa me chegou outro día. Non quero discutir sobre que vila é mellor, que todos sabemos que é Arzúa. Lu, que? Entón, faz sofrito, vas facer como unha crema de queixo, non? Exactamente. Pero a crema vai ir tamén na vieira? Vai ir na vieira. Oh, que rico. Bueno, na vieira sen vieira. Sí, bueno, xa. Vai ir na vieira, que a vieira vai ir rechea de lagostinos e polvo. Pois Cuidado, pinta ben, Non teñen fallo, lagostinos e polvo nunca mal. Pinta ben. No. Gústame a idea. Ah, xo vas picar todo. Vamos ir picando. Ah, non pos enteiro, non pos un enteiro ou dos enteiros, No, non. vou poñer picadiño. Vale. No, ademais habendo polvo tamén. Incluso comelo cunha culler. Vale. Porque como leva a salsiña, se o poñemos enteiro despois, cae, manchanse as camisas de festa. Correcto. Xa sabemos que sempre lle toca lavar os mesmos. Correcto. Entón, ímolo poñer así, pouquiño a pouco. Pois, Sofía, tesme que dicir... Que che parece? A ver, eu teño que probar antes, se non Bueno, xa, pero- che podo pero- dicir. pero vamos a ver. Esta encántame. Vale. A outra A outra vamos a ver, ainda. Non a ver. Vamos a ver, pois veña. Non te queixes que nós enseñámosche todo. Ponte aí. Moi ben. Ponte aí. Hola, Sofía, que tal? A ver, Óscar, ponte aí. Aquí temos nesta tixola un pouquiño de cebola que estamos aí pochando e máis allo. Botei unha foiña de loureiro, vale? Agora o que vou a facer é, unha vez que isto este medio pochado, voulle engadir un pouquiño de pimentón doce, vale? Voulle engadir tamén un pouquiño de vermú que temos aquí e un pouquiño de salsa de tomate. Por último, vou a cortar un pouquiño de xamón en lascas, vale? E fíxate, aquí temos o abadexo, vale? E o que fixen foi sacalo en láminas, en lascas, vale? E logo vamos utilizalo para reencher as propias cunchas das vieiras. Vamos lle botar pan de broa que temos aí. E aquí vamos a facer unha brandada, que é unha especie de paté, de picadillo dos restos que nos quedan do abadexo, cun pouquiño de tona que temos aquí, vale? E que, bueno, que lle vai a quedar moi ben o prato, xa verás ti como lle queda xeneal ao final. Eu pretendía gañar algún día na miña vida o mestre Mateo mellor comunicador, pero... Óscar! Non te tires. Tras, Óscar, xa me sinto amenazado, Estuvo amenazado completamente, Bueno, que che parece, Sofía? Pois as dúas parecen interesantes, son diferentes a como fajo eu, porque eu fajo vieira. Claro, ti fala co bicho, non? O bicho que é como se fai normalmente. Pero, non obstante... Mira, outro día fixeron unha entrevista nun xornal e eu contaba que de pequeno miña tía, miña avó e demais facíannos para os peques sen o bicho tamén. Só que a zaragallada, botabanlle ali todo. O sea que esta é unha opción para sustituir tamén o bicho da vieira se non lle gusta. Ou se non o tes, non podes... Claro, non o tes, non podes pagar, ou non lle gusta aos nenos, sabes? Ou aos nenes que ás veces a textura non lles gusta, pois é unha idea boa. Teñoche que preguntar o que non me queres contestar. Bueno, pero ti pregunta, eu contesto ou non. Cal das dúas levas para no año? A ver, eu levaría as dúas. Xa, claro. Eu tamén. Pero... Despois xa me decidirei. Pois entón vas ter que ir sentarte á zona de sufridores. Vale, moi ben. Veña, un aplauso para Sofía, que está con nós na Volta Escoprado Televisión de Galicia. Ben de Noalla, Sanxenxo. Hoxe cociñamos unha desas cousas que non nos son. A ver, que quero dicir con isto? Pois que parece, pero non é. Hoxe temos o que demos en chamar neste programa falsa vieira. E en que consiste? Pois rencher unha cuncha de vieira con outra cousa que non é o propio animal.
lagostinos, bacallao, gamba, abadexo neste caso. Meteslle un sofrito, un gratinado, e quedas como un rei. A que vos parece boa idea? Nós pensamos que é unha presentación perfecta para un primeiro prato diferente e hoxe temos dous fantásticos exemplos con pan de broa e abadexo gratiñado e polvo e lagostinos con queixo que non falte. Animádevos, como sempre, a experimentar, probade cousas novas na cociña e sorprendede aos vosos convidados que seguro que vos lo agradecen. Se queredes as receitas estarán, como sempre, en @voltascoprato, onde temos o noso concurso fotográfico cesto gastronómico. Veña, xa non me ia sair, Mira que lle dixen á xefa que me ia sair todo o programa. Case non me sale. Veña, creo que teño que ir con Lucía, non? Veña, vamos con Lucía. Marisco barato. Ela marisco barato. Bueno, polvo nin tan barato, polvo nin tan barato. Pero bueno, a min este tema pinta de que non é... que viña un pouco embolsado. Non sei, non fun eu a mercado. Vale. Ha de estar bo. Ha de estar bo. De cando o polvo está mal. Estou asustada coa tisola. Pero que pasou? Que a veces non vai, outras veces sí. Estás te queixando de algo do programa? En absoluto. É que vinte así como un pouco alterado. No. Pensei. Mira. Que? Voulle meter aquí esta salsiña que leva a mestura de queixos que dixemos. Queixo de Arzúa, Sí. e queixo curado, Moi ben. un poquinho de sal, nata e ben de pementa. Pensei que era noz moscado que lle botaches antes. No, pero era. mira, tamén lle Ves? pode ir ben, Claro, é que xa son moitos programas, Lucía. A verdad que sí, A verdad que sí, A pementa botaches, ya? Ainda lle vou botar máis. Sigue. Sabes que pasa? Os lácteos, a nata, absorbe moitísimo o sabor de todo. Entón sempre necesita un plus de sal, un plus de pementa, un plus de noz moscada, se lle botas. Entón, como os lácteos apajan os sabores? Apajan os sabores. En serio? Home, sí. Pero tampouco lle tens que deixar... Claro, é que tampouco lle tens que meter o bote inteiro de pementa. Aí está. Non che gusta a pementa? Vale, moi ben. Temos? Mentre rematas iso, vou coa pregunta de concurso para a xente que está na casa. Señoras e señores, por 50 euriños, de que é a falsa vieira que fai Lucía Vázquez? De polvo e lagostinos. É moi fácil, Non me digades, está de lo vendo aí. De que? De polvo e lagostinos. 664483419, chamade a voltas co prato, son 50 euriños que temos en xogo, pero ademais, por favor, participade no concurso, vale? Que queremos repartir esa cesta maravillosa que temos aí. Marchamos con Óscar, venga. Esa é a cesta, mira que cesta, Galicia, mira que cesta. Vamos. Hai máis cartos aí que en todo o plató. Máis cartos aí que en todo o plató. É que cesta espectacular, bonita, preciosa. Ahora con Óscar. Que tal? Pois, mirade. Mira que ben que pochadiño che Aquí quedou. xa temos pochadiño todo, entón agora o que vamos a facer é botarlle unha camiña á cuncha, vale? Para apoiar aí o abadexo, botamos simplemente unha camiña. Despois vai botar máis. Claro, recubrímolo, aparte co pan de broa. É que eu estaba pensando, xa viña moi emocionado contigo, cando te vin botar cebola dixen, ainda por riba, ainda va a ser cutre. Ahora poñemoslle aquí as lasquiñas do abadexo, colocámolo ben, que hasta podemos enganar a alguén e dicirlle, mira, pois é unha vieira, pero como vai ir tapadiño, nada, cando meta a cullera á boca xa sabe que non é unha vieira. Ostras, pois leva bastante abadexo tamén. Leva, abadexo aí, non lle choramos. Hola. Ben, hai que intentar sempre non reencher demasiado despois a cuncha co sofrito para que non rebose sobre o forno. Para que non saia por fora. Claro, que nos deixa todo pringado o forno, claro. É que iso é todo, en realidade é unha arte, Porque a miña tía non se lle bota por fora unha vieira. Claro. E en primeira. Xa leva anos. Claro, e quedalle sempre, pero moi chea, sabes? Que quedan petadas. Pero non se lle bota por fora. Claro, ten aí a media tomada, ten, tua tía, ten home, claro, ten aí o toque. Ten o toque. Perfecto. Pois mira, así reencheríamos. Cos restos que nos quedan, pois podemos facer de todo. E o que vos invito agora é a brandada que vamos a facer a continuación. Temos aí o alliño, vale? Temos aí o alliño e podemos ao mesmo tempo, bueno, deixámoslo enfriar un pouco, vale? Temos aí o alliño garos. E logo vamos ir engadindo pois todos estes restos dos que falamos antes coa pel, que lle vai axudar sobre todo a soltar un pouco de xelatina. Sí, e que vaya ligando pouco a pouco. Bueno, ahora vamos a acabar de cubrir para poder meter o
para poder meter ao forno e gratinar. Ui. E que nos dé tempo. Claro, así. porque a brandada vale a facer a maiores, non vai ser... Claro, eso vai ser un acompañamento para a falsa vieira. Ahora recubrimos. Teño unha pregunta, isto sin ter nin idea. Por exemplo, co que che sobra de abadeixo, podense facer croquetes de abadeixo ou non? Sí, é que podes facer absolutamente como para tirar nesta época. No, xa. No, pero estaba preguntando porque non sei de que cousas se poden facer croquetes e das que non. Sí, aparte podes aproveitar pois este sofritillo, incluso si queres, un sofritillo igual para facer unha boa bechamel, xuntalo coa abadexo e aparte coa propia auga de haber cocido o abadexo, pois perfecto. O sea, podes aproveitar absolutamente todo. Sí, que volvín a acertar, non? Ese é o importante, que volvín a acertar. Sí, vamos a meterlo logo ao forno, vale, colocamos xa por aquí esto, retiramos un momentiño e agora, como vedes, basicamente o que teño aquí é pan de broa que está picado, non? Sería un pan de millo, vale? Que logo vamos a acompañar con este pan de millo. Vamos alá. Para que veía xente na casa que pan, Aí está. Non é... Aquí non andamos con tontería, gastámoslo carto. En vos, na cesta, na comida, en vos. Vale, perfecto. Ole. E vamos ao forno, entendo. E vamos adentro ao forno, efectivamente. Claro, o tema do forno, entendo que isto é nada, é gratinar, o sea, é 5 minutiños, non máis. Un golpiño de nada, sí, un golpiño para que gratine, porque o peixe xa o temos feito, xa temos o sofrito tamén, claro, e aparte o pan, pois, o pan de broa... Faise rápido. Claro, faise nun momento. Vale, pois abro o forno. Sí, claro, vamos alá. 5 minutos, e darlle golpe por arriba, darlle todo? No, un gratinado simplemente pola parte de arriba, vale, para que gratine perfectamente. 5 minutos, e a ver se o forno nos avisa. E aquí. Entonces, bueno, vamos avisará un animal, o forno. Vale, o forno veremos. Vou estar atento logo. Pois veña, vai dando aí, marcho con Lucía, porque además temos que repartir cartos, Galicia. Claro. Mira, ves? Vamos a celebrar con Edito de Xermade. Edito, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben. A ver. Aquí, con mal tempo. Con mal, home, sí, mal tempo. Hoxe non é o mellor día do mundo, Na verdad? verdad que non, Hoxe non é, fun a Lugo, ver a miña avó e a miña tía, fun comer con elas, atención, pola autovía pensei que me levaba. Iba a dicir, hai que ter cuidado nas carreteras, que está o tempo... Non é tontería. Mirad ben as rodas do coche, que estén ben e demais. Mirade, porque Begoña mandounos algunha foto de como estaba a súa zona. E ir a modo. Están caendo moitas nevaradas, así que moito tino. Edita, que che parecen as receitas? Moi ben. Todos os días moi buenas. Bueno, pero hoxe digo, se tens que escoller algunha, que escolles a de Óscar, a de Lucía... Tería que probar. Vamos xa, van. A ver, cando ten razón. Claro, sempre a meter a xente en compromisos. Sí. Vale, eu vou intentar dar os 50 euros para a cousa túa, e telo que responder ben, veña. De que a falsa vieira que fai Lucía? De polvo e langostinos. Aí están 50 eurinhos que marchen para Xermade. Edita, moi ben. Gracias. Mandamos un bico grande, vale, Edita? Gracias. E felices festas. Chao. Chao. Hasta logo, chao. Xente de Xermade dixo mal tempo. Mal tempo. Entón, enchín as cunchas co polvo e os langostinos co sofritillo. Correcto, moi ben. Púsenlle a nosa salsiña, un chisco de pan relado, un chisco, E agora un poquinho de parmigiano. Parmigiano. Que non é parmigiano, que este de aquí. Bueno, este de aquí de onde der Zúa tamén, Veña. Aí, perfecto. E aí vai. Moi ben, pois nós aproveitamos e marchamos co público do Voltas co Prato. Vamos para lá, veña. Ai. Sofía. Marisco barato. Hai moito, pero mal repartido. Sí. Como estás? Moi ben. Ben, estás preparada? Sí. É son boa comedora, non te preocupes. A ver, aquí tampouco. Aquí, neste... Gústame de todo. Gústatexe de todo. Claro. É que neste programa, a nós o que non nos gusta é a xente que non come. Claro. Pero a mí gústame probar. Se non comes, non podes vir aquí. Non? É así. A mí gústame probar de todo. Sí. Sí. Vamos facer unha enquisa entre o público. Moi ben. Unha enquisa entre o público. Vamos a pedir ao público que levanta a mão os que pensen
que vai estar máis boa a vieira, a falsa vieira de Óscar? Levantad a mão os que pensades que a de Óscar vai ser a máis boa. Home, xa, pero pola vista, claro, a xente quer probar, claro. Pero pola vista, polo olor, pola sensación que dá. Pola sensación que dá. No, nada. Si é que non queredes probar tampouco. No, quero probar. Ah, claro, quero probar. Señora, quero probar. Non queren escoller. Vale. Non queren escoller. Nós vamos nombrar a ti representante do público. Xa. Veña, vamos ao forno de Óscar. Vamos para lá. Dámoslle un aplauso, por favor, a Sofía. Está soando o forno, Óscar. Vamos a dar, que se me queima. Ponte aquí do lado, ponte aquí. Queres que che saquemos nosa bandexa? Bueno, non sei se Gloria, digo, si Sofía está non lle animada. meta la mão, Óscar. Cuidado, Tes aí, non lle meta la mão. Vamos a dar. Vaya ser, que o primeiro día xa teña... O primeiro día xa de baixa, Xa é home. unha desgracia. A ver logo. Ves, mira, ves. Aí está. Temos aí pechadiña. A ver, vamos a arrimar para aquí. Maravilla. Botache o xamón despois. Coloquei o xamón así como colgado, non? Como Hai un colgado. pouco a última hora, non? Sí, vamos a emplatar xa. Temos a brandada feita xa aquí. Dimoslle un golpiño de... Arrímate, por favor. Un golpiño de batidora, vale. Vamos a utilizar a propia brandada para que se apoye a vieira, non se nos mova polo plato, porque senón Claro. é un cristo. Moi ben, pois sí, faz ben. Entonces, poñemos aí un pouquiño da brandada. Sí. Vamos alá. Colocaríamola con moito cuidado, Olé. vale? Colocaríamos a outra tamén con moito cuidado, a ver se nos vamos queimar agora, vaya atrapallada. Sí, non era Vale. ben, non era o plan. E logo, vamos a colocar a brandada por aquí. Podemos despois colocar un pouquiño do pan propio de millo. Pois vamos a dar un aplauso a Óscar Fernández na súa primeira intervención na Voltas co Prato. Que maravilla. Que chulo. Vamos a facer unha cousa, vou sacar isto de aquí para que se vexa ben na casa. Aí está. Veña, vamos con Lucía, marchamos con Lucía. Vente para aquí. A ver, Lucía, Vamos alá. tes toda a presión, hai que abrir o forno tamén. Bueno, Abre, xa abre ela, ala, mira, xa se abre ela. aí vai. Vamos que hai que rematar o programa, hai que ir a hora galega. A ver Hai que se ir a nos hora galega. queimamos. Non te queimes, espera. Epa. Epa. As cañotas. Nada. Ai, moi ben, Lucía. Bueno, bastante ben. Faltáballes un minutiño, Bueno, pasa nada, está ben. Carai, queima, Queiman. Pois... Dúas. E teño aquí Lucía. un pan que fixen, mira, nun volado, Fixen Pois ese pan. vou aproveitar, vou Pella Xulio a receita. vou aproveitar e vou pedir tamén que te den un aplauso a Lucía Vázquez. E Sofía, chegou un momento de probar. Vamos para aí. Aí na cabeceira da dereita, por favor. E vou facer, mentras tanto, por onde de concurso, mentre veñen os cociñeiros, atención de que é o recheo da vieira de Óscar. De que pensades que é? De abadexo. De abadexo. Aí está. De que? É abadexo. 664-483419, chamádenos ao Voltas co Prato, ao abadexo e a resposta 50 euriños en xogo. Por favor, cociñeiros, aí está. Traede, cando queira, Sofía, pasa por aquí, Óscar. Podes ir probando xa? Uf, que nivel, Vaille dando, que van vir, Sofía, os da hora galega. Vamos a Castro Ribeira de Lea. Ana, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Veña, dime rapidamente de que é o recheo das cunchas de Óscar. De abadexo. Moi ben, 50 euriños. Vamos a dar un aplauso enorme a Ana, que leva os 50 euros de Voltas co Prato. Moitas grazas, bon Nadal. Un bico, bon Nadal para ti tamén e pos teus. Chao, chao. Te loguinho. Gracias, chao. Está Sofía xa probando a segunda. Está? Pois veña, vamos alá. Vamos, Mau, Óscar. Vamos alá. Sofía, de Noalla de Sanxenxo, despois de probar as dúas falsas vieiras do Voltas co Prato, quen gaña? Que pasa, estás nerviosa? No. Ah, vale. Pa min- Óscar, estás nervioso? Para mí, non. Vale. gústame mellor o de Lucía. O de Lucía? Pois Lucía Vázquez, aí está. No, tío, venga. Un aplauso forte para Lucía, un aplauso para Óscar. Moitísimas grazas, señores. Nós marchamos, queden coa actualidade coa hora galega. Vémonos mañán con máis receitas, como sempre, no Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Chao. Mua. Barato.